Bonsoir. A través da miña venta se pode ver un solpor de vidro tan frágil e tan inflamable que se puidese tocalo podería incendiar ata a última esquina deste universo que non ten nin nome. Aquí estou, na busca da Coruña, unha cidade que alguén roubou e trouxo a este novo país onde o amor está tontamente sobrevalorado. O ano é o 1912 e o meu calendario non pode trabucarse. Estou morta de ciúmes. O meu corpo doe moito, pero non importa. Estou a piques de poñerlle os cornos á miña muller cunha cabareteira. A través da venta se pode ver unha mañá a destempo. Son as 7 da tarde, pero o meu reloxo non pode trabucarse. E se sinala a miña hora, me entregarei, igual que me entreguei a cabareteira. Estou morta de ganas. Alguén entrou para romper o feitizo. Estou morta.